Pois eu estaba acabando de limpar ali o chan e veu Litos despedirse de min. Non sei se está de coña ou non, pero despediuse. Pois aí quedais, que hoxe teño planes que facer, que se amañe. Desde logo, broma non parece. Litos non vai. Non. E ti cando marchas? Eu marcharei cando marchemos todos. Seguro que non queres marchar? Non. Chegamos á obra e, máis que nada, faise raro estar os dous sós traballando aquí. As ventanas xa estes casi listas, non? Sí, o grande xa está. Agora quero facer mobles e deixalo bonito, que ao final leva tempo, pero bueno. Pois a min quédame, bueno, retocar por aí 4 cousas de recebo e despois, se queres, xa che axudo a colocar as plantas e o que a decoración. O Litos é un rosmón, pero, bueno, desta vez ten razón. Rosa, o que non pode ser é que se somos 5 personas, traer 2 e querer facer o mesmo traballo. Eso non pode ser. Bueno, vou a ver se me poño coa chimenea. Pois eu fun deixando a chimenea para o último día, a ver se a facía Litos, pero agora, como estou eu solo, pois vou non ter que fazer eu, porque Carlos non creo que a faga. A bola de cristal de Litos non errou. El ia marchar e a cheminea quedaría sen facer. Adrián, podes ver outra máis? Temos que baixar o banco aquí, que queremos facer... Temos que facer a decoración. O banco do carpinteiro. É pura... Veis todas as pezas que ten ela ali guardadas. A verdade é que son cousas de valor, bueno, valor sentimental, porque ainda por riba son cousas que ela utilizaba cando era pequena. Así que todas as cousas que ela quera, se podo botarlas na decoración, vou facelo porque sei que lle vai gustar. As cadeiras estas tamén están guapas, son setenteras. A verdade é que se bota menos Litos, porque anda berrando todo o día e agora estamos super tranquiliños, a verdade é que non... Case mellor que marcha. Marchou Litos e con el tornou o silencio a sober. Ao final, Adrián ten que facer a chimenea. Deixaron para o final, porque claro, Litos xa dixo que non ia tocarla, así quedou. Teño que facer xa a decoración, porque, claro, Adrián non nos vai facer. Así que tócame facela a mí. O que boto en falta é a xardineira, que preparaba moi ben os xardines, moi decorativa. Agora estes compañeiros tamén dicen que a botan de menos, porque teñen que realizar eles algunhas cousas que facía ela. Coa ausencia de Laira, Carlas terá que romper a cabeza para optar por unha decoración sinxela, pero xeitosa. Eu ben vin chegar as plantas, pero, bueno, eu eso xa lle deixei a Carles, porque eu xa teño abondo co recebo e darlle por aí os últimos retoques, pintar todas as portas e recoller a maquinaria toda e eu xa teño abondo. Carlas tamén semellaba ter abondo coa ornamentación, pero a última hora xurdiu unha choiada esquecida. Na zona da escaleira non teñen pasamán. E Pura díxome se podía facerlle un para poder subir con seguridade, porque, bueno, teñen nenos e ela vai un pouco maior e necesita un pouco de axuda tamén, porque a verdade é que a escaleira está bastante deteriorada, é grande, de pedra, os chanzos son todos diferentes, a verdade é que pode ser perigoso. Así que, bueno, collen un par de pezas e fixen un pasamáns para poder subir con máis seguridade. A pesar da axuda do veciño de Pura, Adrián rematou queimado coa falta de persoal na reforma de Sober. Eu xa vos digo que para a próxima obra, como volvamos a ser 3, xa non espero nin a venres. O día da chegada xa marcho. O que sí, os llanos que diron para tapar os ladrillos, pois quedan moi blancos, porque a masa que lle diron, pois é blanca. E a min gustábame mellor un color tirando algo a beis, para que fixera un pouco de conjunto ca pedra da casa. Agora compréndese cal era a causa de que Pura tivera todas as paredes e columnas co ladrillo á vista, porque así facían algo de conxunto coas pedras da casa. Máis que unha decoración, quería facer unha escena como medio real. Teñen o forno e facer, pois eso, uns estantes que podan ser, ainda que sexan decorativos, pois que sexa algo funcional para poder guardar unha bandexa ou se están facendo calquera cousa no forno. E para a presentación collen olas, pezas de barro que teñen eles guardadas aquí hai non sei cantos anos, e fixen un bodegón, bueno, presentar un pouco a escena para que quede ben. Carlas veuse arriba e foi máis aló da decoración xerando un museo etnográfico de Gandarela a través do pasado de Pura e da súa familia. Por desgraza, o tempo da reforma esgotouse.
Senón o bo do carpinteiro aínda se animaba a asar un cabrito para revisar o forno. E quería probar o forno tamén, a ver que tal funciona. Agora que está todo máis limpo, a ver se tira mellor. E botelle un par de ramallos para encendelo, a ver que tal. Con esa leña, como moito asaránse uns flocos de millo.